No parar de entrevistas, de contidos, de convidados. Bueno, pues temos por aquí, xa vou ir amosando tamén a nosa retransmisión en Facebook Live, varios dos cartéis que conforman, pois, a parte da programación da Festa da Pascua de Padrón. É a Feira Cabalar, con varias actividades, e para falar diso, pois temos que falar pois cun nome propio, asociado co seu cargo, o di todo, é o presidente da Asociación Pura Raza do Cabalo Galego, Jacobo Pérez Paz. Jacobo, bons días. Que tal, bons días? De novo coincidimos cun micrófono diante, eso está ben? Pois sí. Eso é porque facemos cousas e estamos onde hai que estar. É unha pasión que dura xa moitos anos diante dos micros, das cebolas, retransmitindo e colaborando, como non, con todas as casas que se dedican, lóxicamente, a difundir nos medios radiofónicos, televisivos, escritos, prensa escrita, en todos os medios, o que é difundir as actividades culturais, etnográficas, gandeiras, deportivas, folclóricas de toda Galicia. Que agora empezamos xa na temporada grande de todas esas festas. Xa empezamos, na Pascua de Padrón. Que arranca xa, e ata o 27 de abril, e que dentro desa Pascua de Padrón hai como unha serie de eventos que teñen vida propia e que conforman, pois, esa programación. Efectivamente, hai que ter sempre presente que xa dende tempos do Marqués da Ensenada, cando se iniciaron esas feiras gandeiras, tanto en Noia como en Padrón, a Feira da Pascua naceu ao redor dunha xestión económica e social producida por aquelas reses que se baixaban dos montes da Serra do Barbanza e se xuntaban unha vez ao ano para sacar o produto excedente e poder comercializar dese xeito as bestas bravas e os touros. Porque moita xente dicía, coño, dos touros é unha polémica que sempre estuvo aí presente. Non, mira, dos touros naceu dunha comercialización de reses bravas de gando vacún que se criaban nos montes do Barbanza, que se xuntaban nun curro, currábanse dun xeito, neste caso, bueno, pois varias ubicacións que tuvo o campo da Feira da Pascua, e a partir de aí, pois todo o que conlevaba a transacción económica do gado e a venta de produtos de tempada para a semente, para empezar a sementar, pois os cebolas, as leitugas, os tomates, bueno, pois todo o que precisaban os gandeiros. Eso foi o xerme. O xerme de todo eso, e a partir de aí, pois lóxicamente empezou a xestión comercial. Cando se xunta xente, cando se xenera riqueza, e cando hai tránsito tanto de gado como de agricultura e temas do campo, pois lóxicamente a xente tiña que comer, comían o polvo. Eu sempre dixen, cando Cristóbal Colón estaba descubrindo América, xa estaban celebrando a San Lucas en Mondoñedo. Levaban xa 3 ou 4 edicións. Entonces, claro, hai que ter moi presente que todo isto xenera riqueza. É dicir, a actividade son inversións que fan os propios concellos, neste caso o Concello de Padrón, facendo un enriquecemento grande para o ocio, para a saúde da xente, porque o ocio é saúde. Cando disipas a túa mente dos problemas cotidiás e ves a disfrutar dunha feira, a parlar, a parlamentar con outro veciño que te encontras, a tomar un polvo a feira, a montar nos cachivaches ou mesmamente tomar unhas garrapiñadas. Estás facendo unha terapia importantísima para a saúde propia e, como non, tamén para a dinamización económica, social e cultural dun territorio, neste caso a Pascua de Padrón, o Concello de Padrón e toda a comarca. Aquí dáse o pistoletazo de saída das feiras importantes de Galicia. É dicir, chega a primavera, chega a Pascua de Padrón, a grande pregunta, vai chover, non vai chover? Bueno, eso de sempre. Estamos en primavera, é normal que chova un pouco, despois que salga o sol, despois que teñamos moita calor e quitemos a cazadora e despois que nos volvamos a mollar. Total. Pero a feira non falla. A Pascua e os pascueiros non fallan. A tradición de vida a Pascua é inmensa. E sobrepasa, lóxicamente, as fronteiras de Galicia, e aquí veñen gandeiros de Zamora, de León, de Asturias, de Portugal, e lóxicamente todo eso baseado nunhas actividades que hai que seguir promocionando. Senón, as feiras poderían chegar a desaparecer como entidades de tránsito económico. Digo porque hoxe está todo ao alcance dun dedo, un clic nun teléfono, onde localizas o gado, igual que calquer vehículo que te gusta, pois, e calquer oferta e calquer demanda que se pode producir nas redes sociais está ao alcance dun dedo. Pero non así a interlocución e a interactuación dos paisanos, dos afeizoados, dos criadores, que lle damos unha simboloxía etnográfica, cultural e gandeira a todas as feiras. Neste caso, Padrón acollerá a terceira proba
do Campeonato Galego da Copa Galicia. Vou amosar, co teu permiso, Jacobo, mentras explicas. Sí, para a que Copa se vexa Galicia de Pura Raza Galega é unha competición organizada pola Asociación Pura Raza Cabalo Galego de ámbito autonómico, na que se dan cita todos os concellos que celebran probas importantes e feiras cabalares en Galicia. E son probas puntuables para o concurso morfolóxico de cabalos e eguas de pura raza galega que están inscritos no Stubbook da raza, un libro de registro. ¿No? É unha competición, polo tanto, que xa atrae sobre 15-20 gandeirías que participan na competición durante todo o ano en distintos puntos de Galicia. En distintos puntos de Galicia. E se chegan á terceira proba para acadar puntuación nesa copa que acaba no mes de outubro na San Lucas en Mondoñedo. Que ocurre aquí, dentro da propia copa? Na proba morfolóxica, que se mira? Bueno, primeiro que se mira é poñer en valor a raza propia de Galicia, o cabalo de pura raza galega. Aí existe un estándar racial, unhas características morfolóxicas que definen a nosa raza, o cabalo de pura raza galega, e un xuizo oficial da Escola de Xuíces que está avalada pola Consellería de Medio Rural da Xunta de Galicia e a Asociación Pura Raza Cabalo Galego, teñen que dar unhas puntuacións individuais a cada unha das rexións que conforman o morfotipo externo do cabalo de pura raza galega. Explícome. Cabeza, pescozo, cruce costa, lombos, aplomos, movementos e fidelidade racial. Todo eso se dá unha puntuación individual nunhas fichas por cada animal e o cómputo xeral da suma total de todas esas rexións dan o resultado por ficha de cada animal. Quen a cada maior puntuación, primer clasificado, segundo, terceiro e cuarto. Ben explicado. Esa é a competición de pura raza galega. O 20 de abril. O 20 de abril. Ás 10 da mañá. A parte, vai haber concursos para os que non son de pura raza galega. Taime por aquí, o cartel que o amoso tamén. Da Pascua de Padrón. E nada máis e nada menos, Álvaro, que 3.000 euros en premios. 3.000 euros en premios. Comezarán ás 9:30 da mañá, que a retirada dos dorsais, previa inscripción vía telemática, que xa está aberta no correo electrónico secretaria@cabalogalego.com, donde teñen que mandar unha ficha de inscripción, porque todo isto mudou moito. Agora, as necesidades e obligacións de control sanitario de todos os animales que conquiren acuden a unha feira ou calquer tipo de evento ecuestre, a normativa en Galicia exixe que se cubra unha ficha donde hai que poñer nome do cabalo, propietario, DNI do propietario, microchip do animal, número permanente único, actes do transportista, nome do transportista, número completo de rega, de explotación gandeira, domicilios, teléfonos, matrículas dos vehículos, bueno, todo isto... Unha documentación... Tremenda, que é un traballo previo, que lógicamente non é chegar a feira e xa está, non. Hoxe en día hai que andar como hai que andar polo mundo, hai que ter toda a normativa e toda a documentación correcta para que despois as inspeccións sanitarias que poden exercer os inspectores veterinarios da Consellería de Medio Rural da Xunta de Galicia, pois, lógicamente, teñan todos eses datos e que se desenvolva todo con total normalidade. Pois é un traballo previo dunhas inscripcións que xa están abertas, que se pecharán o martes da semana que ven, día 14, e que nós despois volcamos nunha base de datos que temos que facilitarlle o Concello ten que facilitar a Consellería de Medio Rural como unha previsión de asistencia previa á feira. Despois celebrase a feira, despois ali puntéanse os cabalos que asistiron nesas inscripcións nos diferentes concursos, que darán comezo ás 9:30 da mañá, retirada de dorsais na mesa de organización, ás 10 da mañá concurso morfolóxico de cabalos de pura raza galega, o que acabamos de presentar, da 24 edición da Copa Galicia, con 4 premios, 150, 90, 80 e 70, cada unha das seccións, ás 10 para os machos, ás 10:20 para as femias, pasando ás 10:40 o concurso morfolóxico de cabalos cruzados. E que son os cabalos cruzados? Ben, pois ti tes un cabalo, Álvaro. Eu teño un cabalo que non é pura raza galega. E me apetece ir á feira a Pascua. Por qué? Porque tamén gustanos moito a fachenda, os que son gandeiros ou que somos gandeiros. Home, normal. Eu teño a miña besta e quero mostrala e que a xente aplauda. Ben, pois unha raza indefinida, pois que teña un dos pais, pode ter un orixen coñecido ou outro descoñecido, poden participar. Calquer paisano que teña un animal na casa pode vir a participar previa a inscripción. E pode concursar nos concursos de cabalos cruzados para exemplares maiores de 3 anos, con unha dotación de premios similar a dos cabalos galegos, 150, 90, 80 e 70. Para machos é o mesmo para as femias. Despois, pensando na promoción
do futuro da feira, que son os nenos e as nenas, os máis cativos participantes e presentadores. Diseñamos hai anos xa un concurso morfolóxico de ponis. É a proba máis aplaudida, máis simpática, máis querida, máis entrañable. Gusta vela. É onde xa hai, agora, a día de hoxe, xa hai inscritos. E aí hai 5 premios que, lóxicamente, para non crear cabreos nin suspicacias, acompaña unha medalla, unha dotación pequeniña de 50 euros para poder tomar o pulpo ou para comer unhas garrapiñadas. Vale? Ás 11:40 continuaremos co concurso morfolóxico, unha innovación este ano, a petición do Concello, para cabalos percheróns, bretóns e hispano-bretóns. Son eses cabalos grandes, eses cabalos de tiro, enormes que había na comarca de Santiago, tamén chamados santiagueiros. Ben, pois, a petición do Concello, este ano, en concreto de Chus Campos, pois incorporamos esa sección moi ben dotada económicamente, de 150 euros primer clasificado, 110 segundo clasificado e 90 euros terceira clasificada. Aí participan conxuntamente machos e femias. Para, posteriormente, ás 12 do mediodía, pasar o concurso de eguas de pura raza árabe, aí con a dotación xa espectacular, 170 euros o primeiro clasificado, 120 o segundo e 110 o terceiro. E concluímos os concursos morfolóxicos ás 12:30 coa sección de cabalos de pura raza árabe con esa mesma dotación, 170, 120 e 110. A 1 do mediodía, que ademais non vai chover, teño clarísimo que non vai chover, choverá pola tarde, o mellor, pero a 1 da tarde non vai a chover o día da Pascua, o día 20, desenvolveremos un gran espectáculo de doma de alta escola con traballos de rédeas largas, fantasías ecuestres, monta amazona, unha fantasía a cabalo fantástica tamén con faralaes, doma en liberdade, con unha compañía que chega dende León, La Magia del Caballo, acompañada da Asociación Pura Raza Cabalo Galego, que aquí temos outro cartel. Aquí temos outro cartel. Claro, que son tantas cousas. Hai un paisano que se parece a min aí nese cartel, Ai, sí. Sí, pois mira, observen. Aí está. Ben, a sección de doma de Alta Escola de Galicia, que por xentileza do programa europeo FEADER Europa Inviste no Rural, cede ese pase de doma de alta escola con cabalos de pura raza galega, de xeito gratuito, ao Concello de Padrón, para participar tamén nese espectáculo de doma que terá lugar a unha... É moi chulo de ver tamén, Sí, bueno, todo o que estás narrando é moi interesante. Para o que lle gusta os cabalos, fantástico. Para quen ven a enseñarlle os cativos como eran os animais daquele entón, todo o que se vai a topar na feira. Vaya fotón, Sí, a foto é boa, é de Alberto Peiteábel, un gran fotógrafo galego, que nos fixo unha sección fotográfica extraordinaria. E decía Álvaro que ás 2 da tarde rematamos a feira. Por que? Porque outros anos tiñamos pensado e feito a actividade pola tarde, pero eu propuxenlle ao Concello que ás 2 da tarde todo o mundo a comer o polvo e pola tarde a montar nos cachivaches, a disfrutar eses premios e a disfrutar da Pascua, que hai moito que ver. É reutilizar o espacio da feira, lóxicamente, para outras historias, como aparcamento para a xente que acude pola tarde. E aí remataría coa entrega de premios a xornada adicada ao mundo do cabalo, a feira da Pascua de Padrón, a máis importante. A máis importante, o arranque máis importante na comarca de Santiago. Hai 3 feiras importantísimas, 4, se nos achegamos a Noia. Estaría a Ascensión en Santiago, o día 29 de maio, a Feira do San Martiño, o 11 de novembro, en Teo, na Carballeira e Rúa de Francos, e o San Marcos en Noia, que próximamente, a seguinte semana, o venres seguinte a Pascua, o día 25, o San Marcos en Noia. Na provincia de Pontevedra continuaríamos o día 28 en Tui, en San Telmo, o día 10 de maio estaremos en Sarria, o día 11 estaremos en Lugo, o 17 estaremos en Corón, o 18 estaremos en Vilarmaior, nas Fragas do Eume, e así continuaremos hasta a Semana Verde de Galicia na primeira semana de xuño. Que paixón, que traballo, porque aparte de nomear, que ben feito pola súa parte, a parte máis visible, o que se ve, o que se proxecta, tamén nos meteu nesa xestión previa en que todo ten que estar escrupulosamente moi ben feito, porque estamos falando de animais, estamos falando de que ten que ter toda unha
Todo muy escrupuloso. Escrupulosidade. A palabra madre é un mía. palabro largo, Pero isto é así, porque estamos falando dun show, dun espectáculo, duns concursos onde os animais son os protagonistas e tamén asociados e vencellados aos gandeiros e aos seus criadores. O primeiro e máis importante é o bienestar o seu animal. benestar, O eso está benestar claro. animal é o cumprimento tamén de toda a normativa de transporte. Por eso tamén nas bases de concurso que xa están colgadas todas no Facebook Cabalo Galego, está toda a información aí colgada xa dende aí varios días, a programación, os horarios, as bases de competición, as normas de participación. todo. Se alguén quere reclamar que non queda contento co seu premio, tamén o pode facer, previo un depósito. Además, mira que boa idea. Nos puxemos hai moitos anos que unha persona que pode estar disconforme ca calificación dos xuíces pode presentar unha reclamación previo depósito de 100 euros, aténdese a reclamación, se é positiva ao seu favor, devolvense eses 100 euros e repónselle o premio que lle corresponda. En caso contrario, ese depósito de 100 euros quedaría para algunha entidade asociativa de índole social do Concello de Padrón, ben sean Cáritas interparroquiales ou calquera ONG, para facer un ben social común. Ese depósito quedaría para eses bens. Así tamén aforramos moitas veces que a xente cree suspicacias ou que dude da fiabilidade dos xuíces. En concreto, aquí asistirá un xuiz nacional moi importante de pura raza árabe, Emilio Carriedo, que chega dende Santander, e tamén estará un xuez oficial da Escola Oficial de Xuíces do Cabalo de Pura Raza Galega dentro da organización dos concursos da pura raza. Por lo tanto, a acreditación tamén formal e prestixio é fantástico para poder celebrar, como digo, a feira máis importante da comarca de Santiago. Pois aí queda, aí nada, dentro da festa da Pascua de Padrón. Jacobo, que nos quedamos en tempo, moi ben explicado todo, que a disfrutes das festas da Pascua de Padrón. E ti que o vexas. Eu que o vexa, nos andaremos por aquí, daqui para lá, e por suposto achegarémonos o día 20 para disfrutar e amosar aos nosos seguidores todo ese traballo espectáculo como é a Feira Cabalar. Agradecemento a Radio Líder e agradecemento moi especial tamén ao Concello de Padrón por apostar un ano máis e confiar a xestión deste evento a Asociación Pura Raza Cabalo Galego, que o facemos con grande ilusión para que salga o mellor posible. Jacobo Pérez Paz con nos, o presidente da Asociación Pura Raza Cabalo Galego, neste programa especial Alto no Camiño, seguimos ata unha con máis protagonistas.